idea de crear Ervin Dental xurde da creenza de que os pacientes deben ser atendidos polas especialidades odontolóxicas existentes, pero todas enmarcadas dentro de un marco global. Creemos que todo influe sobre todo e as especialidades son imprescindibles, pero sempre deben estar supeditadas ao concepto global da súa necesidade de tratamento. Ervin Dental naceu no ano 97, hai 26 anos, como unha clínica pequena. Pouco a pouco, en función da demanda, fomos medrando, mudámonos no 2006 a unha clínica máis grande. Non é hasta 2013 onde nos instalamos xa na ubicación actual, onde xa contamos coas infraestructuras necesarias para facer este tipo de atención odontolóxica. O noso obxectivo é buscar realmente dar solucións a toda a problemática que puida representar.